millóns de euros para a xuventude, para fomentar a cultura e impulsar a lingua e, novamente, para melloras en estradas provinciais. Ao detalle, hoxe aprobamos 200.000 euros en axudas para festivais audiovisuais. Tamén para o impulso ao galego, por importe de 300.000 euros, e demos luz verde ao Plan máis Xuventude e tamén aos campamentos da Lanzaga, por un importe de 570.000 euros. Aprobamos melloras nas estradas provinciais nos concellos de Ponteareas e Vilanova de Arousa, onde investiremos preto de 2 millóns de euros. E xa fora da orde do día, agora que tanto falamos de eclipse e de astroturismo, quero aproveitar para dar a coñecer que a través dun proxecto para o que conseguimos fondos europeos, o proxecto Visit Río Miño Plus, vimos de acadar o certificado Starlight para o miradoiro de San Nomedio, no concello das Neves. E o último venres de mes, pleno, onde tamén darei unhas pinceladas do que se vai a tratar. E comezamos, e facémolo con cultura, particularmente co audiovisual, rondallas, romería, Sirá, de Oliver Laxe, o audiovisual Made in Galicia, vive unha época de esplendor, vive un momento doce, que é o mesmo que decir que é un momento doce para a cultura, esa que compre cuidar en todos os frontes, incluído, claro, o dos festivais audiovisuais. E así, pois, hoxe aprobamos as bases das axudas a festivais audiovisuais na provincia dotadas con 200.000 euros. 30.000 máis que o ano 2025. Trátase dunha liña de axudas que o ano pasado beneficiou a entidades audiovisuais tan recoñecidas como o Playdoc, o FICBUEU, o Festival de Cans, Curtas Festival do Imaxinario, Novos Cinemas e o Galician Friki Film Fest. E, de feito, as axudas están abertas a entidades con festivais que se desenvolvan no 2026 na provincia durante 4 xornadas, que leven como mínimo 4 edicións consecutivas, que proxenten un mínimo de 20 pezas, das que o 5 ou 10% sexan de títulos de produción cinematográfica ou dirección galegas, e que inclúan na súa programación actividades paralelas ou formativas e empreguen a lingua galega na súa comunicación. Con estes recursos provinciais poderemos apoiar desde as infraestructuras, os gastos de contratación, xestión e comunicación ou galardóns. O prazo de presentación de solicitude, un mes, a contar a partir do día seguinte da publicación no Boletín Oficial da provincia. E avanzamos. Vamos a falar de 2 asuntos sobre a lingua, a nosa, a miña, a que tanto nos identifica, porque hoxe aprobamos as bases de axudas dotadas con 100.000 euros para edicións en galego promovidas por entidades sen ánimo de lucro. Trátase de axudas en concurrencia competitiva para poñer en marcha edicións en formato papel, audiovisual ou mixto. As axudas oscilan entre os 3.500 e os 8.000 euros. Impulsaremos a lingua, a cultura, desde as labores de edición, deseño ou produción de textos. Non poderán superar o 70% do total e o prazo será tamén dun mes, a contar desde o día seguinte da publicación no Boletín Oficial da provincia. E seguimos falando de lingua co segundo asunto, porque aprobamos as axudas para apoiar os servizos de normalización lingüística dos concellos de menos de 50.000 habitantes, cun orzamento de 200.000 euros. En liñas xerais xa están distribuídos estas liñas de axudas en 2 liñas, unha a da creación de novos servizos que destinará un máximo de 35.000 euros por concello, e outra que é a de mantemento dos existentes, cun máximo de 25.000 euros. En todo caso, financiaremos o custo do persoal e outros custos de actividade, e trátase de unhas axudas que o ano pasado beneficiaron a 9 concellos da provincia de Pontevedra e coa que queremos avanzar ano tras ano na consolidación da nosa lingua, do galego, como lingua do traballo e da comunicación dos concellos e da cidadanía. E agora que falamos de lingua, pasamos a outro
dos temas importantes e que ten que ver ca xuventude, porque aprobamos as axudas por valor de 120.000 euros para que a mocidade da provincia poña en marcha iniciativas de interese social, o coñecido Plan Máis Xuventude. O obxectivo destas axudas, que son en réxime de concurrencia competitiva, é, como dixen, poñer en marcha iniciativas colectivas sociais que favorezcan o desenvolvemento persoal e comunitario, que contribuyan á formación de valores e á consecución de hábitos saudables. E podrán beneficiarse as asociacións xuvenís e tamén grupos formados por un mínimo de 3 persoas ou máximo de 8. En liñas xerais, destinamos ata un máximo de 5.000 euros por proxecto sempre que estean relacionados coa saúde, coa cultura, coa ciencia, coa participación xuvenil, o desenvolvemento rural e o medio ambiente, entre outros. E cos recursos provinciais subvencionaremos os gastos asociados ao proxecto. Prazo de presentación de solicitudes do 16 de febreiro ao 13 de marzo. É a verdade que nos sentimos moi orgullosos desta liña de axudas que non parou de medrar. Na primeira edición, que dotamos con 77.000 euros, foron 17 asociacións beneficiarias, e na segunda, ano 25, foron 22 entidades beneficiarias sobre as que repartimos máis de 100.000 euros. De xuventude, dous temas. O segundo, ademais, é unha cuestión que sempre interesa porque ten que ver co campamento da Lanzada. Aprobamos as bases reguladoras do campamento da Lanzada, ao que destinaremos preto de 450.000 euros. E ao igual que o ano pasado, ofertaremos 1.540 prazas para nenos e nenas nacidos na provincia entre os anos 2013 e 2018, en 11 quendas, de 7 días de duración, e que se van a celebrar entre o 21 de xuño e o 5 de setembro. 1.330 prazas son de procedimento xeral, que deberán abonar 110 euros por praza ou 80 no caso de ser familia numerosa ou monoparental, e 210 prazas polo específico, que van a ser totalmente gratuitas e que están reservadas a menores en situación ou risco de exclusión social. E trátase, como ben sabedes, un dos nosos programas estrela, así que apuntade ben as datas. Tanto nais, pais, nenos e nenas, o prazo para inscribirse vai ser do 2 ao 20 de marzo. Do 2 de marzo ao 20 de marzo. Será o período no que abriremos para que se poida solicitar unha praza no campamento da Lanzada. E rematamos xa ca orde do día, que ten que ver con dúas estradas provinciais, as melloras que vamos a realizar. En Pontareas, adxudicamos o contrato para executar a obra de mellora de mobilidade peonil na estrada provincial EP 4001, por valor de preto de 660.000 euros, e trátase dunha actuación que abrangue un treito de 900 metros e que se sitúa entre o Instituto Pedra da Auga e a parroquia de Fontela, onde imos dar prioridade ao tránsito peonil e renovar o alumeado. En Vilanova de Arousa, aprobamos o expediente para mellorar a estrada EP 9703 en Ousensa, que une as parroquias de Caleiro, András e Tremoedo, 2,5 km, e 400 metros na EP 9701 Baión-András. En total, suma 1,3 millóns de euros este investimento. Vais a reparar o firme existente, mellorase a drenaxe, renovase a iluminación tamén. Así que, unha semana máis, seguimos avanzando, sumando recursos na mellora e modernización das estradas provinciais, o cal implica avanzar na seguridade das mesmas que son fundamentais para vertebrar esta provincia extraordinaria. E como vos dicía, fora xa da orde do día, fai unhas semanas vos falaba do eclipse e da posición privilexiada que ten esta provincia para observalo, e hoxe quero anunciarvos un novo recoñecemento que vimos de sumar e que nos vai a permitir seguir avanzando no impulso do turismo astronómico, porque acabamos de recibir a certificación Paraje Starlight para o Midradoiro de San no Medio, no Concello das Neves, xestionado a través dun proxecto
de cooperación transfronteriza, Visit Río Miño Plus, financiado con fondos europeos. Así que, desde xa, no Miradoiro de San Nomedio, no Concello das Neves, forma parte da rede Parajes Starlight, unha rede que nesta provincia temos outro punto que ten ese certificado, que é o Faro de Avión, en Covelo. En que consiste este certificado? É unha acreditación de calidade do ceo e da contorna para o astroturismo, esta modalidade sostible e innovadora que, ademais de xerar economía, permite divulgar a ciencia a través do mellor coñecemento do universo. E xa vos digo, este recoñecemento, esta certificación non fixo máis que impulsar os traballos que xa estamos realizando no Miradoiro de San Nomedio, porque temos previsto investir preto de 18.000 euros para a realización dun estudio da mellora da zona que xa temos adxudicado e que, entre outras cousas, ese estudio vai determinar un mobiliario urbano relacionado coa astronomía que vamos a instalar no Miradoiro. E para rematar, pleno, último venres de mes, imos abordar no capítulo administrativo a adxudicación do Servizo Corporativo de Telecomunicacións da Diputación, a adhesión da Diputación de Pontevedra ao convenio de colaboración entre Xunta e FEGAN para o desenvolvemento dunha administración digital e a actualización do catálogo de estradas de titularidade da Diputación. Mentras, no apartado de mocións, debateremos unha do Bloque Nacionalista Galego, en apoio ás reivindicacións do sector agrogandeiro, dúas do Grupo Socialista, para instar a Xunta, Diputación e a Concello de Sanxenxo a garantir a estabilidade do GES, e para a creación, outra moción, dun programa de apoio ao comercio local. E logo, dúas mocións do Grupo Popular. Unha para reclamar ao Goberno a flexibilización do Regulamento Europeo de Control de Pesca do Litoral e outra en apoio e defensa do sector agrogandeiro. E isto eran as cuestións que tiña a ben comentarvos nesta conferencia de prensa. Non sei se hai algunha pregunta ou... Xusto, é importante distinguir bombeiros de GES. Os GES non son bombeiros. Nós temos o Consorcio Provincial de Bombeiros, que abrangue 4 parques. Aprobamos, se vos trasladou que se iniciaba o proceso todo para a apertura do plazo para que se inscribiran ao proceso de selección. Está pendente da publicación no BOE, e automáticamente, pois eso sigue o trámite. Logo están os GES, que son supramunicipais, e iso, pois que nós, como Diputación, non temos competencias absolutamente en nada. Eu, si decir que respeto, por suposto, todo tipo de reivindicación e demais, fágase donde se faga, sempre, lóxicamente, co máximo respeto a todos, as institucións, aos edificios e demais. E na outra parte, pois, eso, vámoslo deixar para o debate no pleno, se hai cuestións no tema do sector do apoio agrogandeiro, como tamén no de pesca, donde podemos coincidir, pero hai outras que non coincidimos a efectos da protección do sector agrogandeiro e máis do sector do mar. Bueno, no que se refire ao, insisto, do persoal do consorcio, donde se vai iniciar, xa se iniciou o proceso de selección desas 21 prazas, das cales van a ser 17 bombeiros. Dixen que iba a lanzalo antes do 15 de xaneiro, firmei e asinei a resolución presidencial, ese creo que o 14, por lo tanto, eso está en trámite. E na parte do GES, insisto, é un tema supramunicipal
que non ten nada que ver ca Diputación, pero, lóxicamente, nós, como calquer outro ámbito, e máis tratándose dun de emerxencias, pois estamos en disposición, como non podía ser de outra maneira, de escoitar, aínda que moitas das cousas xa se teñen comentado. No referido a Pontevedra, eu xa falei no seu día co alcalde sobre isto. Eu demostrei o interese en que podía ser esa comarcalización, pero aquí quen ten que dar os pasos é o Concello, porque a él, sobre él recaería todo o que é o proceso de contratación. O diñeiro, polo menos por parte da Diputación, non vai ser un problema. Moi ben, moitas gracias. Ben, chao.